ben alimentados, deixáballes un regalo. E os que non estaban ben alimentados, deixáballes unhas castañas e máis un regalitos. E esta, meniños, é a historia do meu pai. Vamos a ver, ahora tenemos nuevos criterios que van a salir de orden, ¿vale? Antes de que salgáis, deciros que os portáis bien todos los que